Follas, pedras e nenos na fachada do Colexio Enrique Barreiro Piñeiro de Vilariño en Cambados, unha curiosa iniciativa coa que conmemorar o 35 aniversario do centro. E pensamos no pintado da fachada como era un regalo do 35 aniversario do noso cole, pois regalarlle unha fachada, facer un pequeno homenaxe aos ex-profes, ex-alumnos que nos deixan este maravilloso patio. Entonces, a partir de aí repartimos as tarefas e os nenos empezaron a traballar o que vos decían en vexetación, en corpo humano e na historia do noso cole. Toda a comunidade educativa do colexio se involucrou para levar a cabo esta actividade, aínda que os alumnos dun xeito moi especial. Están a pintar vexetación, un neno, unha nena, ahora está pintando a vexetación, e como vedes, aquí xa hai un neno. Por cursos, os cativos do Barreiro Piñeiro repartíronse as labores de achado de información, financiamento e localización de artista que levaría a cabo esta obra tan particular. Empezamos a traballalo en setembro. Nos os de quinto tocounos a financiación. Para recaudar os cartos fixemos unha feira na que vendemos cousas que lle pedimos ás familias, xoguetes que non usaran, antigas cousas. E tamén en Entroido e Nadal vendemos unhas rifas, que cada rifa valía €1. Nos dividimos en grupos para como abarcar máis. Infantil e quinto tocoulle a vexetación. Primeiro e segundo, fotos antigas. Terceiro, cuarto e sexto ocupáronse de recopilar anécdotas sobre o noso cole, preguntándolle a antigos alumnos, antigos profesores, pais. Lula Goce foi elexida polos rapaces cambadeses para que decorasen a nova fachada do centro, un proxecto que esta artista valora moi positivamente. Me gustou moito o feito de que os nenos se implicasen tanto, non tanto na parte da pintura, senón en todo o proceso, non, de desarrollo e da idea, como eles, vincularon a pintura ao seu entorno, ao tema da vexetación, todo o estudio previo que tiveron que facer. Me parece moi interesante, moi creativo para eles e moi enriquecedor. Unha bonita iniciativa coa que as xeracións que viviron este 35 aniversario poderán deixar a súa pegada no centro que a vos seguro lles traerá bons recordos no futuro.